Emilio, o gran Emilio, jornalista, campador, ademais. Será Rotovives. Sí, Miguelito. Este restaurante ao final, hasta o final. Que te puxeches, agora se cae lío que te levante daqui. Xa están aquí outra vez os lobos, outra vez máis. Xa están aí, xa están aí os lobos outra vez. Calade que moitas veces oín dicir que os lobos non atacan ás persoas. E isto non é certo. De noite médralles o corazón e son moi valentes. Non vos riades, calade, calade. Tamén lles pasa eso aos lubicáns. Sabedes cando se atreven os lobos cos homes? Cando teñen moita fame ou cando se decatan que lles teñen medo. Por eso nunca atacan a tres ou máis xuntos. Cando se atopan a un home só pola serra, póñense a traballalo. Mais se o home non perde a coraxe, non se atreven con el. Todos coñecedes como a min o Emilio, o castrador de Rugando. Atendede ben e xa saberedes que é certo todo canto levo dito sobre os lobos. Outra viña por aí, se ves claro. Queredes un pouquinho de viño. Así para disimular, para que non se quede muito moi frío, non? Estamos ambientando moi ben, Está con papel. Levanta aí un pouco. Pois ben, se non me trabuco, fora pola Santa Lucía cando lle aconteceu o que vos vou contar. Por ese tempo, todos sabedes que non traballan os capadores. O bon do home adicábase á farra. Faguía pouco que casara cunha moza de casa forte. Xa daquelas andaban tratos cun xateiro de Ermida para mercar un cabalo. Queríano moito en todos os sitios onde capaba ranchos e convidábano sempre á mata. Aquel día ia xantar en Arnado. Chegamos un poucos aquí xa, por aquí están armando ya. Meca. Fai frío por aí arriba, verdad? Un frío criminal. Bueno, pues moi ben. Saluda, Rosa. A ver, que tal? tal? Que sabes? Moi ben. Como vai? Moi ben. Bueno, é como está o Porto? Ben, moi ben. Non hubo problema. Non houve problema Poña ningún. só por aí a ver se pode... Que? Hola. Xa se sabe como son eses xantares da mata. Fígado. Empezan ás 12, poño por caso, e rematan ás 5. O fígado asado con aceite e pimento, os roxóns, o raxo, e o viño nunca falta. Tempo de fartura.
Xantara aquel día na casa do Rulo. Encheranse de nevo os caborcos e non se vía un burro a 3 pasos, dispensando. O Rulo díxolle que pasara a noite na súa casa. Andan os lobos moi vastos. Con esta néboa tan mesta podes te esfragar. Non che pase que o movieito de Corga cando iba para Ferramolín, que se derrubou polo canto do mazo e foi dar o río. Ali quedou, defunto, cos cadrís partidos por Testalán. Pois teimou como a ti por saír de Vilar Bacú unha noite como a doxe. Mais o capador facía pouco que casara, como vos dixen, e non houbo xeito de facelo quedar. Fai moita confianza, non, coño, se vos estou ali, estou 15 días se vai falta, non marcho esta hora nin louco. Esto nada, home, ahora eu collo por aí e xa me marcho, xa non é Fías que camiño, ahora pues esta xeada é terrible, esta neve que hai. No, mira, eu ahora collo rapidamente e vou, porque eu que fiques polo. A ver, está a muller en la sola. Bueno, E entonces, pois... Bueno, que extraño un pouco, pero home, Manuel tamén pasa e logo ti na miña situación, que quedaba eu eu tamén faría o mismo, tamén faría o ese sano. Bueno. Os pasei, home, pero... Ai, no. Ten que levalo. Deixe. No. Ten que ir levar que vai cair. Nin tan sequera quixo levar algúns fachucos de palla para o camiño. Mire, eu doume rapidamente. Estás facendo tarde, mire. Ahora métanse dentro, métanse que fai moitísimo frío. Vaya pa dentro que xa... Vai a Robert, Bueno, nunca darei aquí, ponme. bueno. E alá se foi rugando, tan só cunha cachaba de freixo e a súa navalla no peto para se defender. Gracias a Deus que coñecía ben o camiño. Xa levo dito que era un home valente. El mesmo me contou en Santa Culicia de Quiroga, na tasca do Avelino, o que vos conto. Polas primeiras horas todo foi ben. Non viu amosas de lobos por ningures. Parouse a acender un pitelo antes de chegar á lindeira da devesa de Bonxa. Mais dali a un pouquichiño oíu patexar no trollo. Xa sabedes que é terreo fondal onde se encora a auga. Unha miaxiña despois oíu un longo aulido. E outro lle respondeu da outra banda da valgada. Tamén sentiu unhas carreiriñas polos dous lados do camiño. Os lobos seguían chamándose os uns aos outros. Por sorte para el, había moitos eixos no camiño. Encheu todos os petos de collos. Non me dixo que empezara a ter medo, mas eu coido que sí. 2 lobos grandísimos foron acompañando. Ían sempre de par del, as 2 mans. Case que parecían 2 cans que foran co seu amo. Se el paraba, tamén eles se paraban. Algúnas veces puñanselle diante. Entón o capador guindoulles un collo e batíalles. Os lobos desapartábanse. No máis fondal dunha congostra tivo que pasar un pontigo. Xa lle quedaban poucos fósforos. Esgotara as pedras que trouxera nos petos. Do outro lado do pontigo vi unhas luces como vagalumes. Non había pedras no camiño. Tivo que coller bulleiro coas mans e tirarlle os lobos. Ao mesmo tempo berraba moi forte. Ergueuse un e deixouno pasar. Cecais que foran 6. A todos lle relucían os ollos.
cada vez máis. Un deles botoulle os dentes á cachava e arrancoulle da man. Ata lle fustrigaban as pernas co rabo. Acendeu un tras outro os 3 fósforos que lle quedaban. Gracias a isto, pudo coller un collo. Atinoulle a un lobo no peito. Regañaban todos os dentes como cando se van botar sobor das ovellas. Xa sentía que se lle esmorecían os pulos, que se ia quedando sen forza. Os lobos seguían a chamarse uns aos outros. Tremaba como un bimbio. Xa non nos podía escorrentar, nin sequera berrar. Ia lle estoupar o corazón. Unhas cantas lacañadas máis e xa estaría na casa. Podería dalas. De sutaque, viu tremelar unhas luces na tébrega. Ladraban uns cans. Meteu os dedos na boca e asubiou. Chamábano de lonxe. Estourou un tiro de escopeta. Diante de él había 3 fachucos de palla ardendo. ¿Qué? Anda, Rebelo, anda, Sultán. Os seus 3 cuñados dábanlle fortes apertas. Chegaron o Sultán e o Rebelo brincando ao seu redor e dando ouveos de ledicia. Entraron na casa. As mulleres estaban na cociña. Na gran lareira había un volume. E caeu estalicado no chan. Alporizáronse todos. Houbo moitos berros e prantos. Levárono ao leito. Máis de 2 horas estivo sen sentido. A forza de fretas volveulle o acordo. Xa volven, sí. Se nos tirades a buscarme, xa somente se me toparían os osos. Se non podía resistir máis. Para que vexades como traballan os lobos a xente. Xa estaba contando a cousa que parece ser que... Sí, sí, falta la parte de...